Hoxe imos a facer unha tarta con alma galega. Imos a empregar, por un lado, feiraco, a súa nata nese caso, ovos de Pazo de Vilán, e, como non, que creme. Azucre, unha pizca de sal, 6 xelatinas e mel de Galicia. Cal é o primeiro paso, entón? Hidratar as nosas xelatinas. E na mentres imos a derreter a nata, a metade do azucre, mel de Galicia. Hai que cancer. Unha vez que temos integrada a nosa xelatina, imos a coller o queixo que creme e agora imos a incorporar a mezcla da nata, o azucre e a mel e as xelatinas. A nata que deixamos a un lado é o momento de incorporarlle as xemas. As claras. O azucre, cunha pizca de sal. E o que imos a facer agora é engadirlle as nosas claras en 3 tandas. Eu emprego un spray de grasa, forno a 165 grados, unha bandexa que teña auga, porque ten que estar quente, unha cocción dunhos 35 minutos. Tarta galega por excelencia.